A parroquia boirense de Bealo celebrará a partir deste próximo venres as súas festas patronais, nas que se inclúe a tradicional Romaría do San Ramón, o sábado 31 de agosto. Unha festa declarada de interese turístico galego que se ven celebrando ininterrompidamente dende hai uns 263 anos. Os festexos empezan o día 30 pola mañán, ás 12 ca subida dos Santos, despois a misa acabase arriba. Ahora boa a Pablo Lorenzo, que está en representación da Comisión de Festas de San Ramón, pola laboura que están facendo ano tras ano e que sexa unha das festas importantes no Concello, con máis de 250 anos de historia e que, bueno, que sigan así, que sigan neste eido. Este ano os festexos incorporan algunha que outra novidade, como é a Hora Sen Ruido. Unha hora sen ruido desde as 7 hasta as 8 da tarde, para que todas as persoas con autismo e diversidade funcional pois podan acudir e disfrutar dunhas festas en condicións acordes aos seus problemas. Queremos concienciar e facer uns festexos inclusivos. Outra das novidades deste ano é a instalación dun punto violeta para loitar contra as agresións machistas. O espazo estará situado nas inmediacións do campo da festa e estará atendido por persoal especializado. Teremos a dúas persoas da Asociación Muchachas neste punto atendendo. Ademais, no punto violeta haberá diferente merchandising e preservativos para, accesibles a xente moza e non tan moza que quera chegarse ao punto e solicitalos.